De Rei, hoxe o que facemos é un acto reivindicativo para sensibilizar a opinión pública ao consumidor e que sepa o que está sucedendo e cales son os responsables directos do que nos está sucedendo, dos baixos precios que hai neste momento que non cubren os costes de produción. Levamos esta semana negociando ca distribución para conseguir facer un boicot das marcas Lactalis Puleva, Central Leixteira Asturiana, Larsa, e que durante o día de hoxe e mañá se retiren dos lineais. Onte ao mediodía acadamos ese acordo con prácticamente toda a distribución. Presión da industria, fundamentalmente destas dúas, fai que se dé marcha atrás por parte de alguna distribución, e o que facemos a partir de hoxe e durante toda a semana que ven vai a ser actos para poñer en evidencia o que está sucedendo, para denunciar a actuación destas dúas empresas que marcan pautas de comportamento co resto do sector e, polo tanto, o que vamos a iniciar esa campaña de sensibilización da opinión pública para pedir que non se consuman os produtos das industrias responsables do que está sucedendo. Non podemos olvidar que o presidente, o director xeral de Larsa e o presidente da FENIL nestes momentos, co director xeral de Lactalis e o presidente do ILAC, e que, polo tanto, son empresas que teñen responsabilidade directa en que se manteñan uns precios baixos no sector. E en ese sentido, a partir de hoxe, iniciar esa campaña de sensibilización. E hoxe o que vamos a empezar por aquí para comprobar, pero seguiremos con outra distribución, con Alcampo, e o comprobaremos co resto tamén, con Gadisa e co resto de distribución deste país. Hoxe e mañá, en principio, e vamos a seguir a semana que ven, en caso de que non haxa unha resposta en positivo para sentarse a negociar e que se recuperen os precios. Non podemos olvidar que os precios bases que están pagando estas industrias é de 29,50 e que, por lo tanto, nese sentido non moveron ningún solo céntimo, a pesar de que da distribución xa lle repercutiu a subida do mes de outubro e da que se está facendo nestes días. É dicir, a distribución, a industria deste país xa lle repercutiu unha subida como mínimo de 5 céntimos no litro de leite, que a industria, en este caso, ni Larsa, Central Leixteira Asturiana, ni Lactalis Puleva, repercutiu os seus produtores. Se está quedando cos cartos dos produtores. Esa é a realidade que temos hoxe en riba da mesa. Por eso, vamos a seguir con este tipo de actuacións hasta que de unha vez por todas se senten e cumplan a lei, que o único que estamos pedindo é que se cumpla a lei de cadea, que di que ningún eslabón da cadea pode ou debe cobrar por debaixo do que lle costa producir. E é evidente que neste momento os produtores de leite deste país están cobrando por debaixo dos costes de produción e que se están incumplindo os contratos. Algo que tamén conoce e sabe o Ministerio de Agricultura, e o que lle exigimos é unha actuación urxente para cumplir a lei de cadea.